Marcos del Río fíxose coa travesía nado Illa de Rúa por milésimas. O nadador do Arteixo superou por pouco ao seu compañeiro Iván Rubio nunha competición na que participaron unha dúcia de ribeirenses. O domingo pola mañá, Ribeira viviu unha nova cita solidaria e deportiva que atraeu a competidores de toda Galicia, a travesía nado Illa de Rúa. 150 deportistas non se quixeron perder esta proba impulsada pola Asociación Española contra o Cancro de Ribeira e por Juan Carlos Brión, e deron o mellor de si nas augas da Ría de Arousa. Foi unha proba moi competida, tanto que o gañador masculino decidiuse por milésimas de segundo. Manuel del Río completou o percorrido en 55 minutos e 20 segundos, mentres que Iván Rubio firmou o mesmo tempo, pero entrou unhas milésimas despois do seu compañeiro do natación Arteixo. Eso 36 segundos despois finalizou Jesús Patiño, do Club Natación Ribeira e que conta con só 15 anos. O triunfo no apartado feminino quedou na casa grazas ao bo facer de María Muñiz Rama, que aos seus 17 anos alzouse co triunfo nesta sétima edición da travesía nado Illa de Rúa. Só tardou 1 hora, 4 minutos e 7 segundos en nadar o tramo que separa a illa do náutico ribeirense. A segunda nadadora en chegar á terra foi Alba Nájera, cun tempo d'1 hora, 11 minutos e 31 segundos, e completou o podio Catherine Pasarello, ao parar o crono n'1 hora, 13 minutos 47 segundos. Tamén se repartiron premios aos participantes de maior e menor idade. Nesta ocasión foron para Diego Viruel, vigués de 80 anos, e unha promesa na natación ribeirense, Jorge Salgado. Os nadadores locais deixaron a súa pegada nesta proba na que participaron unha dúcia de deportistas de Ribeira. Houbo momentos tamén para as homenaxes, concretamente a Gloria Lijó. A Asociación Española contra o Cancro de Ribeira destacou a trayectoria na natación desta recoñecida veciña da localidade, que comezou a nadar unha vez se xubilou e deixou a súa pegada nas competicións.